O porto de Ribadeo tiña tanta sona e tal trafego de mercadorías que puxeron aquí a Escola de Náutica e Comercio. Desta escola saíron mariños exemplares para moitas navieiras do mundo enteiro, non? Xa, e chegou a abrir. Sí, en 1856. E tardou 50 anos. Pero se xa dei eu a idea no 1806, 3 anos antes de que me asesinasen. Xa está Ibáñez outra vez chufando. Foi o Concello quen a solicitou para que os nosos mariños estudasen pilotaxe na vila e non tiveran que ir a troulear para a Coruña. Xa, despois de unha estancia miña. E non era a primeira vez. Ou quen foi o que fundou a Real Compañía Marítima para a pesca de especies propias para salgar e curar? E dos peixes de saíga de graxa. Como se o mundo rematara o día da túa morte. Nesta escola formáronse pilotos e algúns emigrantes que levaron con honra o nome de Ribadeo por mares e terras de toda América. Xa, sendo idea miña. Cos feitos doutros. Ai, e volta, e dalle. Mirade que só somos almas en pena e que non podemos estar cambiando ni unha chisca ao pasado.